Ola, boa tarde. Unha canella da Coruña preocupa os veciños. É un lugar estreito no que é habitual, din, o trapicheo de drogas e que se está convertendo nun punto inseguro. A comunidade de veciños di que é a súa propiedade e queren pechalo. É o trapicheo que fan unos rapaces a partir das 11 da mañán e quedanse incluso hasta a noite e hai un trapicheo continuo. Tamén dixeronme que habían eufemismos ou marxen intimidado unha rapaza de 11 anos. Esta madrugada registraronse ata 16 pequenos tremores en Galicia, o máis potente en Triacastela, Alejandro. Sí, efectivamente, como ben indica, o de maio, a intensidade deuse aquí nesta localidade de Triacastela cunha magnitude de 3,9, 16 pequenos terremotos, dos cales 13 condensáronse en tan só unha hora. Afortunadamente non hai que lamentar danos, pero ben seguro que moitos levaron esta madrugada un bo susto. En Vigo, axentes da Policía Nacional detiveron 3 mulleres como presuntas responsables dun clan familiar dedicado á trata de seres humanos con fins de explotación sexual. A operación resultou dunha investigación iniciada o ano pasado tras varios incidentes nun piso de citas da zona centro da cidade, como o falecemento dunha das mulleres que residía no lugar. O piso funcionaba as 24 horas do día e nel traballaban numerosas mulleres, na súa maioría estranxeiras, en condicións infrahumanas. Trabajaban jornadas nocturnas de hasta 12 horas y vivían permanentemente dentro del piso, por lo que carecían de apoyo social o familiar exterior. O incendio de madrugada nun edificio abandonado no barrio de Freixeiro, en Vigo, deixa unha muller ferida en estado moi grave pola importancia das queimaduras e outras 2 persoas feridas leves, Raquel. Os servizos sanitarios trasladaron os 3 feridos deste incendio ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Deles 3, a única muller do grupo foi derivada xa á unidade de queimados do complexo hospitalario da Coruña, onde arestora continúa ingresada en estado moi grave con queimaduras de primeiro grao. O incendio, segundo nos contan os veciños destos edificios colindantes co ardido, comezou a 1:15 da madrugada. Estamos na rúa Cesario González de Vigo. Un veciño chamou o 112 ao ver o fume, pero tamén o escoitar pedir auxilio dende o interior. Os veciños contanos iso si fora da cámara de que este edificio abandonado leva tempo en estado pésimo, cheo de plástico, de lixo acumulado, que foi precisamente o que ardeu, e que un grupo de persoas habita o baixo dende hai tempo. O foco principal das lapas estaba no soto, aínda que tamén ardeu unha parte do baixo. Os bombeiros de Vigo, primeiros de Esturán e despois os de Tei, sufocaron as lapas aproximadamente nun par de horas. A Policía Nacional, que é a que se encarga da investigación, acaba de terminar a inspección ocular que vai determinar por que se iniciou este incendio. Grazas, Raquel. Pois tamén en Vigo, axentes da Policía Nacional detiveron un clan familiar acusado de obrigar a mulleres a exercer a prostitución. Ten máis datos, Iria Soengas. Sí, coa detención en Vigo destas 3 mulleres da mesma familia, a policía dá por desartellada unha rede de trata de persoas con fins de explotación sexual. A Podedes poñelo aí? Hai un ano cando os axentes da Policía Nacional acudían a un piso da cidade en que se exercía a prostitución. Ali comprobaron que vivían varias mulleres hacinadas e en pésimas condicións. Tamén puideron confirmar que estes membros da organización exercían un absoluto control sobre as mulleres ás que obrigaban a exercer a prostitución para logo quedarse coa metade das súas ganancias. Unha operación que tamén conlevou actuacións en Madrid que culminaron na detención de outras 2 persoas vinculadas a esta presunta rede criminal. As 3 mulleres detidas aquí en Vigo están acusadas dos delitos de trata de persoas con fins de explotación sexual, prostitución coactiva e pertenza a organización criminal. El clan, que se ha detenido gracias a esta investigación, ejercía un control absoluto sobre las víctimas, ya que decidían sus horarios, restringían el tiempo de descanso y se apropiaban además del 50% de los beneficios de cada servicio que hacían estas mujeres. Además, trabajaban jornadas nocturnas de hasta 12 horas y vivían permanentemente dentro del piso, por lo que carecían de apoyo social o familiar exterior.
No centro da Coruña os veciños queren pechar un calellón para evitar problemas de inseguridade e de trapicheo de drogas. Esperan que o Concello lles autorice, xa que no catastro figura que é da súa propiedade, aínda que ten servidumes de paso. Polo oco que se abre no baixo deste edificio entramos no chamado Canellón dos Cristais. Está no centro da Coruña, entre a avenida de Fisterra e as rúas Pérez Cepeda e Rei Abdula, un lugar agochado que causa preocupación entre os residentes da zona. Según denunciaron varias veciñas, mulleres, é o trapicheo que fan unos rapaces a partir das 11 da mañán e quedanse incluso hasta a noite e hai un trapicheo continuo. Tamén dixeronme que habían, eufemismos ou marxen, intimidado unha rapaza de 11 anos. A comunidade de propietarios do edificio da rúa Rei Abdula 21-23 asegura que a calella lles pertence e que pretenden pechala, respetando as servidumes de paso dos garaxes e rochos dos edificios que dan á avenida de Fisterra. Lo que queremos los vecinos es evitar, impedir que haya un movimiento de personal no autorizado y a altas horas de la mañana o a horas intempestivas, de tal manera que esto sea un deambular de gente realizando actividades extrañas, con gente joven, con niños, con críos, y evitar el peligro. Y después lo que queremos es el saneamiento de esta zona y la correcta iluminación de esta vía. Piden que o Concello autorice o peche e colaboren a decentar a zona. Tamén se puxeron en contacto coa Policía Nacional, que se comprometeu a reforzar a vixilancia. Seguimos con máis asuntos. Un home faleceu onte pola tarde tras sufrir un accidente de tractor en Viana do Bolo. Circulaba co vehículo por unha pista de pexeiros e quedou atrapado por unha roda. Dende o primeiro momento alertouse de que podía estar morto. Os servizos de emerxencia liberaron o home e só puideron confirmar que efectivamente falecera. E por outra banda, os bombeiros escarceraron unha persoa que se saíu da vía co seu coche no concello de Barreiros á altura da parroquia de Celeiro de Mariñaos, na provincia de Lugo. Os efectivos do Parque de Barreiros encargáronse de liberar a persoa, veciña de Burela, que foi atendida e posteriormente trasladada en ambulancia ata o hospital. Prisión provisional comunicada sen fianza para o camioneiro de 53 anos que atropelou mortalmente un veciño de Vigo de 48 na rotonda do Bao, en Pontevedra. O home seguiu a marcha como se nada e detivérono horas despois a Garda Civil. Inicialmente barallouse que o camioneiro igual non se decatara do accidente, pero a decisión xudicial parece apuntar a que non, a que era consciente do que pasara e aínda así marchou do lugar sen auxiliar a vítima. Está acusado dun delito de homicidio por imprudencia e omisión de socorro. Os ciclistas son xunto aos peóns os usuarios máis vulnerables da estrada, unha perigosidade que se multiplica exponencialmente cando os condutores de vehículos de 4 rodas cometen imprudencias. Imos ver de seguida algunhas delas gravadas dende as propias bicicletas. Camión turismo e os ciclistas en apenas distancia é a temeridade máis repetida e tamén a que os fai máis vulnerables. De entrada xa te desconcentra un pouco esa fijación que vas atento á estrada e se un coche te pasa a ras a unha velocidade pois superior, por exemplo, a 30 km/h, vas notar unha vibración que non tes por que sufrir. A norma é sinxela e clara. Da distancia de 1,5 metros, podendo invadir o carril contrario, inda que este prohibido adelantamento, sempre e cando non haxa curvas nin nada que impida a visibilidade de cara a seguridade a todos os demais. Unha distancia curta que non se respeta, fartos de sufrilo quixeron representalo con este espantamoscas, neste caso como espantacoches. Poñamos na bicicleta como para que fixese efecto ese matamoscas en algún caso ten partido pola metade, tirado o ciclista do seu propio vehículo a estrada e incluso houve un alumno que faleceu. Pero ollo, porque distancia de seguridade sí, pero adiantando cando se pode, porque ir chupando roda tamén os pon en perigo. Non adiantarnos por medo a facelo mal e moitas veces crean un atasco brutal con 40 coches encabronados detrás e logo é peor porque logo empezan a adiantar todos un detrás de outro e sí que é igual de perigoso. Desesperan especialmente cando van en grupo, pero xustifícanse.
E por que van a par, van de charleta, van molestando? Non, o que van é sendo máis visibles para que se ti ves co coche detrás, se ves a unha persoa, ao mellor hai unha ristra de ciclistas e non os miras, pero nun descenso prolongado ou cando vas circulando, podes ir de a dous para que ocupes, digamos, o mesmo volume que un vehículo. Tiran de cámara como posible proba en caso de accidente, pero tamén para concienciar, porque hai situacións que son de ver para creer. Pois cada vez máis localidades contan cun carril bici. O do Milladoiro, en Ames, está case listo. Os ciclistas aínda non empezaron a circular por el, pero xa hai conductores descontentos. Tivemos que poñer algunhas sancións, porque isto empezaron a pintar xa a primeiros de abril, tiveron poñendo cartéis anunciando para que retiraran os vehículos para poder proceder ao pintado. Houve vehículos que fixeron caso omiso das indicacións e evidentemente non nos quedou máis solución que poder denunciálos. Estamos falando de 8 sancións nada máis. Estacionar un carril bici son 200 euros de sanción. As explicacións do axente non convencen de todo a condutores como Fran, que frecuenta a zona coa súa furgoneta de traballo e o luns recibiu unha sanción por estacionar o vehículo neste carril bici. É o que hai. Donde está marcando agora, pero bueno, aquí 200 pavazos. Eu penso que non danos moitos problemas para aparcar. Que traballamos fastídenos bastante. Independentemente do carril bici, como carril bici, hai 2 liñas continuas, xa non se podría estacionar en ningún mato. De feito, deixouse este prazo que levan 3 meses facendo uso do estacionamento, pero bueno, indicouse con cartéis que non se podía estacionar e tal, pero bueno, non nos quedou outro motivo que poder sancionar. Entre os residentes nesta vila limítrofe con Santiago, as opinións son enfrontadas. Claro que es necesario, es un carril para que los chicos de las bicicletas que hacen deporte de bicicleta que tengan su acceso completamente a la avenida de Rosalía de Castro. Por aquí non creo que teña moita utilidade. Aparte, a estrada sempre está chea de coches, de camións, non hai tampouco moitos ciclistas por esta zona. Eu creo que é unha medida bastante interesante, tendo en conta que Milladoiro queda tan cerca de Santiago, e máis tendo en conta que para camiñar non hai opción, pero bueno, ir en bici ainda é asequible, eu creo. Paralelo ao carril bici queda unha zona de estacionamento cun máximo de 20 minutos para carga e descarga e a parada de taxis. Estamos traballando, onde o meto despois? Faime falta algo do coche que vou a 1 kilómetro a buscalo. A partir do luns que abre o vial, ciclistas e condutores estarán obrigados a unha convivencia no uso desta vía Rosalía de Castro de acceso á localidade. Pois pola outra banda, a Policía Local de Pontevedra denunciou no que vai de ano case 100 condutores polo mal uso das prazas de mobilidade reducida. A maioría de sancións son por estacionarse na taxeta ou por facer un uso fraudulento da dun coñecido que se expón, por certo, a perdela. Na última campaña de control, a policía sancionou 26 condutores en menos dunha semana. A 18 por estacionarse en tarxeta e 8 por facer uso dunha non válida. A máis, interviñeron 8 delas por uso fraudulento, por estaren caducadas ou por estar fotocopiadas. Antes atopábase máis ben xente que utilizaba esas plazas sin tarxeta. Agora o que estamos atopando sin tarxeta xa é excepcional, é moi raro que alguén utilice esas plazas sin tarxeta, pero sí que estamos detectando un fraude na utilización das mesmas, é dicir, xente que as utiliza sin estar debidamente autorizado e na que a tarxeta é válida, pero ou ben o titular non está no vehículo, ou ben é unha fotocopia, ou ese tipo de actitudes. A falta de aparcadoiros na rúa obriga a moitos a usar estacionamentos de pago, pero todos coinciden en que o respecto debería ser máximo. A mí parece unha falta de respeto, pero ademais que incluso aparcar ao lado, non tendo en conta o cebreado, o mismo, super desconsiderado, porque unha persona, perdón, menos válida necesitas espacio para poñer a silla, para subirse. É unha falta de respeto. Ahora mismo está prácticamente cheo o aparcadoiro, se non encontras nada por aí, pois eu non digo que este ben, pero pode haber que en un momento de tensión ou de necesidade que o fagas. Non sei. Yo entiendo a las dos partes porque yo me pongo que vengo a trabajar en coche y claro, si no metes el coche en un lado, en un parking privado, es imposible aparcar. Si é para menos válidos, é para menos válidos. Entón eu intento sempre aparcar onde se pode. Ou como moito un carga e descarga, se é unha baixada rápida ou así. Os titulares de tarxeta poden chegar a perdela, malia que o infractor sexa outro.
Normalmente os titulares das tarxetas teñen tamén algunha responsabilidade neste tipo de casos, porque a tarxeta en moitos casos é válida, pero está sendo utilizada de maneira fraudulenta, é dicir, o titular da tarxeta non vai no vehículo, nin vai a ser recollido, nin vai a ser deixado, e, por tanto, non utiliza ese vehículo. No que vai de ano, a Policía Local denunciou 94 conductores polo uso indebido destas prazas para xente con mobilidade reducida. Cambiamos de asunto. Ás 3:15 da madrugada tremeu a terra na provincia de Lugo. Foron varios sismos en diferentes localidades do Courel e o máis potente foi o de Triacastela, onde estás ti, Alejandro, contanos. Sí, efectivamente, Alberto, o máis intenso deuse aquí nesta localidade de Triacastela cunha magnitude de 3,9, pero sen dúbida o máis chamativo é que deses 16 tremores, 13 deles condensáronse en tan só unha hora. Neste Galicia Noticias acompáñanos neste momento Luís López, el é o concelleiro de Medio Ambiente de Triacastela. Moi boas tardes, graciñas por atendernos. Bueno, como se viviu a noite? Foi movidiña, non? Bueno, sí, foi pouco movidiña, pero bueno, en principio foi máis ben así o susto de... Porque claro, entre o ruído e non contas con ele, e despertar de noite con eso, pero, bueno, non é que se movera moito tampouco, foi unha cousa tirando normalín. O que nos dicían os veciños é que foi sobre todo moi ruidoso, non? Parecía como unha treboada. Efectivamente, o máis importante foi o ruido, fixo moito ruido, non temblar moi pouco. Non sei vostede como viviu en primeira persoa. Bueno, en principio, ben, non a tengues e tal, pero bueno, sempre quedas así que hai certidumbre, pois se pode ser, a mellor pode vir outro un poquinho máis fuerte, ou sempre xa quedas toda a noite pois un pouco na incertidumbre, a ver que pasa, se pode vir un máis fuerte ou non. Como ben dicíamos, unha boa parte deles concentráronse en nunha hora. Claro, a xente pensa que ao mellor pode vir un máis forte, non? Claro, por eso estás con esa incertidumbre, como foron así tan seguidos, pois que podía vir ao mellor un pouco máis forte, e xa, pois, asusta máis. Terremotos que tamén se notaron noutras localidades veciñas, non? En Becerreá, tamén incluso en Baralla, non? Sí, en Baralla, incluso en Monforte, Sarria, houve xente que sí que chamou, que se notara bastante en varios núcleos ao redor, sí. Pois Luís López, moitísimas grazas por atendernos, por contarnos de primeira man o que pasou esta madrugada, que foi bastante movida. Pois xa vedes, hai que dar tranquilidade porque non hai que lamentar ningún tipo de dano, pero ben seguro que algún se que deu un bo chimpo da cama ao notar estos tremores esta madrugada. Na nosa páxina G24.gal poden consultar varias cámaras en directo situadas en diferentes puntos do país, por se queren ver que tempo vai ou por simple curiosidade. Nós facemos un repaso agora por elas e por ambos os dous motivos. E comezamos no interior, en Celanova, no interior da provincia de Ourense. Fin de semana de caloriña con 23 graus de temperatura, que é a temperatura máxima que terán ali. Agora mesmo están a 21 graus. Na fin do mundo, en Fisterra, día solleiro, con bastantes visitantes na volta da Casa do Faro, e 18 graus de temperatura agora mesmo. E dai non subirán, é a máxima do xe en Fisterra. Imos a outro punto da costa da provincia da Coruña, un pouco de nevo aparece en Ferrol, hoxe teñen exactamente a mesma temperatura máxima que no Cabo Fisterra, 18 graus. E no interior da provincia de Lugo superarán os 20 graus en moitos puntos, un deles a capital de provincia, onde alcanzarán os 21 graus, agora mesmo están a 19. E despedimos este repaso pola xeografía galega noutra capital, pero a capital do veraneo, en Sanxenxo, hoxe lozo sol con forza. Anima a ir á praia, tamén a pasear, cuns preciosos 22 graus de máxima. Ben, esta fin de semana os afeccionados aos barcos teñen unha cita ineludible na Coruña. No porto da cidade poden verse unha réplica dun galeón do século XVII, un veleiro clásico e 2 transatlánticos, un deles todo un referente no aspecto técnico. Xoel, explícanos. Sí, falamos, Alberto, en concreto desta embarcación que teño tras de min, do Greg Mortimer, que está realizando ademais a súa primeira escala desta volta neste porto da Coruña. Precisamente para falar das súas particularidades temos a oportunidade de conversar en directo con Fran Carballés, ele experto no sector marítimo, poderíamos decir, axente marítimo. Moi boa tarde. Boas tardes. Contanos en primeiro lugar, Fran, cales son esas particularidades desta embarcación? Pois a principal particularidade que ten no barco é esa proa invertida,
Está pensada para expedicións antárticas, entón forma un pouco unha intención de ser un rompexeos. Entón ten esa proa invertida moi característica e aparte o seu tamaño. Está pensado para esas expedicións un pouco de luxo. Están pensado para non máis de 150 pasaxeiros, uns 85, 87 ten agora tripulantes. Entón é moi pequeno e ten esa proa invertida. Serían as dúas cualidades así máis características. Falamos de un cruceiro de expedicións, pero desta volta está realizando outra ruta, non? Sí, moitos destes cruceiros amplían os seus destinos. Agora, por exemplo, ven para Europa, empezou a súa itinerario, creo que en Leixoes, fixo Vigo, agora Coruña, Xixón e acaba en Holanda, fai toda a Francia. Cal é o perfil deste tipo de clientes? Non sei, nacionalidade, condicións económicas tamén? A nacionalidade está moi marcada, son estadounidenses cun poder adquisitivo un pouco alto. Xa podemos ver eso, que é de luxo porque é pequeno, eso sempre nos cruceiros é característico, e sobre todo un estadounidense que quere viaxar, que quere coñecer a Antártida pagando moito. Pois moitas grazas, Fran, por atendernos. Falamos precisamente de que esta embarcación, o Greg Mortimer, hoxe está compartindo peirao aquí tamén con outras embarcacións. Unha delas é o Sapphire Princess, que leva no seu interior máis de 2.600 pasaxeiros. Grazas, Xoel. Cambiamos de asunto. É difícil saber cantas campás hai en Galicia porque non existe un censo único, pero cóntanse por milleiros. Aquí consérvanse campás de máis de 400 anos, outras con historias singulares detrás ou famosas polo seu son. Subimos ao campanario onde as estudan para chegarnos a este patrimonio cultural. Cousa de 7.000 campás ten xa rexistradas o censo galego máis amplo e calculan que pode haber outras tantas aínda sen catalogar. Hai de todo. Góticas do siglo XVI hai sobre 15, pero hai moita campana de 1700, 1800. Aquí a Guerra Civil non entrou con moita forza e non se fundiron moitas campanas. As máis singulares son o eixe dun proxecto novo de catalogación cunha técnica nova, a fotogrametría. A fotogrametría consiste en realizar unha serie de fotografías todo ao redor da campá. Normalmente poden ser entre 50 ou 200 fotografías incluso, dependendo da dimensión. Fai falta gravar co dron ou ca cámara, gravar todas as fotografías, metelas nun programa que che fai unha figura. Hoxe as cámaras voan no campanario de Santa María do Campo, en Muros. A protagonista, unha campá especial non pola súa antigüidade, senón pola súa orixe. Esta foi donada por Montero Ríos na súa época, se hizo sendo cura párroco don José Souto Iglesias, que era amigo de Montero Ríos, según sabemos nós. Temos os datos de canto costou a campana, donde se pagou, como se pagou. E agora, foto a foto, van arquivar cada detalle dela, as inscripcións e os gravados cos que naceu, e as marcas que deixaron o tempo, o uso e os usuarios que tocaron esta campá. Aquí pon Jesús, Ángel, Miguel, por dentro pon Kiko, pero bueno, non lle fai daño a campana, simplemente é como un recuerdo de que aí hubo algún monaguillo con eses nombres, seguramente. Todo iso que se pode apreciar mirando de cerca, apréciase na súa xemelga digital. En todas as súas particularidades e detallismo que pode ter unha campá, en canto a inscripcións ou que se queira facer. É realmente unha nova técnica que aplicada ás campás dá un salto cualitativo moi grande no que é a apreciación e valoración da historia e das características dunha campá. E queda a disposición de todos na rede. O fotogrametría a campana podela ver desde Buenos Aires nun ordenador, podela ver en 3 dimensións como Google Earth, móvela, amplíala, disminúela, gírala. Hai algunhas delas que teñen miles e miles de visitas nas redes sociais, entón iso esperta ao mesmo tempo a nosa propia motivación e interese por seguir divulgándoas. Porque ademais de salvagardar os detalles deste patrimonio, o que queren é atraer novos afeccionados ao mundo das campás e salvagardar tamén o patrimonio inmaterial que representan. E antes de marchar queremos felicitar a unha das figuras máis importantes desta Casa da Televisión de Galicia, Xosé Ramón Galloso, fai hoxe 70 anos. No Galicia Noticias queremos sumarnos a todos os parabéns que seguro está recibindo o noso compañeiro xa dende onte a noite, cando 70 alcanzaban presentando Luar, un programa que leva conducindo 33 anos. E pros que nos preguntan sempre que como é Galloso, pois xa lles digo que o mellor compañeiro que temos.
Bueno, hai de decir que os 70 realmente cúmprense mañá ás 12 da noite, que como ben decía a miña mamá,